Eh, bueno, de inicio está claro que eu dixen un contexto. Anteriormente dixen que o equipo quería gañar e buscar a victoria, etc. ¿no? Se non podes gañar e ves a situación un pouco mal, e ao final empatas, pues evidentemente é un bo resultado, é mellor que perder, é o que quero decir, ¿no? Bueno, pues, tiñamos unha ventaxa clara no primeiro tempo. Eu creo que sigamos controlando perfectamente o partido hasta esa faltita hora da área, de que nos despistamos todos, incluído o adestrador, e nos empata o equipo, e a partir de aí o partido empezou un partido diferente, en que, claro, o equipo con máis control, con menos nervos, pues, tiña as posibilidades de terse levado o partido. Nos cometimos algún erro a partir de entón, a veces por precipitación ou por ansias tamén a veces de facer o segundo gol. Bueno, claro, si se mira, digamos, en ocasións de gol é posible, non digo o contrario. Non lle saco a razón, porque nos últimos, a partir do minuto 20, tuveron dúas opcións moi claras de facer gol. Unha delas despois de un posible penalti a Antonio Núñez. Bueno, digamos que tiñan máis espacio e ganarnos as costas aos nosos centrais con máis facilidade que nos aos seus. No, no, el equipo va primero, lo dije ya muchísimas veces, va primero, seguimos de primeros. A este momento llevamos una ventaja de 6 puntos al tercero, que tiene que jugar también su partido, y por lo tanto la situación nuestra es privilegiada. Otra cosa sí es cierto, que evidentemente tenemos el problema que tenemos en Riazor, que es el problema de hacer ganar partidos y puntos en Riazor. Pues evidentemente el equipo sigue manteniendo más o menos el mismo nivel, agravado ahora por la sensación de que uno tiene que finalizar, tiene que acabar, y ya lo dije muchísimas veces, cuando uno tiene que acabar algo que parece casi acabado, son los momentos más complicados en una competición. No, bueno, nosotros hombre, eso es lo ideal, claro, que no te hagan falta, que no haya faltas o que no haya corners, pero bueno, eso se puede. No sé si pudimos, yo creo que no, pero bueno, sí, nos hicieron daño, sí, un poco, sí, evidentemente, pero nuestra forma de defender es siempre, la hemos modificado hace tiempo ya, y bueno, la mantenemos, y entonces evidentemente dependes un poco de la digamos, del estar concentrados, vivos ahí en esa situación. Es posible que nos cogieran en alguna situación complicada. Ya contesté antes, quiero decir que Rafa Nadal, que é un fenómeno de cabeza, pues a veces para cerrar un partido ten problemas. Xa vimos o que pasou na primeira división na Liga Española. Parecía que o Atlético de Madrid, Barcelona, Real Madrid, que son equipos teóricamente que deben ter unha formación, digamos, estratégica e mental superior á nosa, pues tamén pasaron moitísimos problemas, e non estamos en esta situación, e temos evidentemente unha gran responsabilidade, que é posible que evidentemente non a teña en este caso o equipo rival. Non sei se me explico. Quer dizer que é posible que o Eibar xogue con unha sensación de que todo é maravilloso, e nós evidentemente sentimos evidentemente a responsabilidade que temos encima de que temos que ascender o equipo, non? Bueno, no, tuvemos... Bueno, claro, que todo é cabeza, non, un pouco. O sea, evidentemente, para manter o control, a decir, o que non podemos, un equipo nunca pode perder o control do xogo, o control. É dicir, entón, para poder atacar e atacar correctamente, tens que facelo desde o control. Non sei, houve un momento que é posible que perdimos esa capacidade ou demoslle posibilidade ao seu equipo rival de facerche o segundo, non? A mí eso está claro que a mí non me gusta, non?
Pero bueno, eles plantexaron un partido parecido a Ponferradina, con marcaxes moi axustados sobre os meus futbolistas, casi individual, digámoslo así. Evidentemente, cando a cosa é así, pois sufrimos, como sufrimos hoxe tamén. Non che podo dicir porque non observei que o que realmente fixo, non? No, bueno, eu creo que o resultado de 1-1, evidentemente, pues era un resultado perigoso, querías buscar o 2-1, bueno, a veces cometías errores, non sei se foi ese detalle, e tampouco sei o que fixo J. Peleteiro ali ao lado dos nosos aficionados, non me enterei. Hombre, é que realmente, non sei, eu creo que non é para estar tristes, digámoslo así, ¿no? Porque evidentemente a veces hai que facer sempre recordar e pensar e mirar para atrás, ¿no? Quero decir, estamos de líderes con unha ventaxa moi importante, ¿no? E faltan 3 partidos. Bueno, eu creo que está claro que as expectativas, digamos, o que ti pensas e o que ti crees que pode ser a situación, pois ao final a competición te pon no teu sitio, ¿no? Pero evidentemente o que non pode pesar máis na conciencia de cada quen é, bueno, eu pensaba que podríamos, no, esta é a realidade competitiva, esta é a realidade do teu equipo. Podemos facer mellor, evidentemente, ou peor, pero o noso equipo está dando todo para ir a primeira división. E en eso vamos a seguir. E creo que a min tamén o equipo lle gustaría gañar, a min tamén, pero a realidade é que empatamos e hai que seguir para adiante con unha ventaxa además con un optimismo, ¿no? Eu son optimista, ¿no? Que a situación ao final estou convencido de que, como digo sempre, que ao final virá a primeira división, pero está claro que non a vamos a conseguir tan doado como podría parecer e vamos a ter que seguir sufrindo, está claro. Bueno, non exactamente, porque a veces non sacaba, por exemplo, non sacou sempre en largo, no, pero houve momentos de partido en que digamos que o futbolista que máis pases recibía era Lux, no? Recibía moito pase de lateral, moito pase de central, dando a sensación de que, pues bueno, sentían peligro, sentían presión e facían o máis doado, no? Ese foi un pouco a sensación, había tensión, evidentemente, para xogar a bola con tranquilidade non te tes que sentir presionado. Houve un momento en que os meus futbolistas sí se sentían presionados, podría ser polo marcador, a veces máis que pola responsabilidade, máis que pola presión do equipo rival, que tamén era importante, ¿no? En esa situación buscaban a solución fácil de non iniciar, ¿no? Hombre, a situación é a seguinte: se o equipo rival me deixa iniciar, eu inicio. Se vexo que non me deixa iniciar, evidentemente saco en largo. Esa é un pouco a situación. Bueno, non sei se era no primeiro tempo ou no segundo tempo. Claro, eu sempre me gustan os equipos cando van para arriba e atacan con determinación, pero evidentemente despois tamén hai que xuntarse, ¿no? Un pouco, ¿no? Porque senón eres carne de cañón, ¿no? Non me gusta ver o meu equipo extendido en 40 ou 50 metros, eso non me agrada. Evidentemente, posiblemente por aí, con Siso, con Luisinho, a veces evidentemente podría ter algún tipo de palabras, pero nada máis, ¿no? No, no, Sissoko é máis que isto. Máis co que está dando. Como? Bueno, non sei, se podemos ascender en Numancia, vamos a ascender en Numancia. É o próximo obxectivo, ¿no? Pero, bueno, sen Jaén, e sen o último partido estaría igual de contento.
Claro, si evidentemente o importante é o teu equipo, pero se os demais se o resultado do teu equipo se complementa, como é así, nunha liga, con os demais, se eso che favorecen, pois está claro que estarei un pouco máis tranquilo. Vale. Venga, chao.